necesidade dende as 6 da mañá ás 5 da tarde para recoller todo o lixo, moito por certo que se orixinou tras a intensa noite de San Xoán Maia. Todos os esforzos non puideron eliminar todas as pegadas. Imos a comprobarlo en imaxes en directo dende esta praia de Riazor Orzán, na Coruña. Papeleiras a rebosar, refugallos, marcas de tinta das cacharelas e a prohibición de baixar a praia ata 1 da tarde. Horas despois, algúns aproveitaron as raiolas de sol. Ata as 5 da tarde as máquinas non se puideron retirar das praias da Coruña. Tiveron unha xornada intensa de traballo, a máis dura do ano, segundo os empregados do servizo de limpeza. No areal había todo tipo de desperdicios. Aí hai de todo, de todo. O lumes. Hai que recoller a ceniza e iso dá moito traballo. Durante a mañá a praia estivo pechada ao público e pola tarde, cos traballos de limpeza aínda sen rematar, empezaron a acudir os bañistas. A area non estaba nas mellores condicións. Por aí dixen que hai cristais. Agua de lixo, ando limpando, non sei eu. Vexo con un par de cristais por aí soltos. Mellor como estaba onde a noite. Nalgúnas zonas non, porque non dá tanto todo. Claro. Si queremos esta rachada, despois cando se acabe hai que pagar un poucas consecuencias. No está bien, la gente no se comporta bien, y son las 5 de la tarde y la playa pues veis cómo está, ¿no? Se hace lo que se puede, me imagino que la gente sigue trabajando allí, es una barbaridad. 75 operarios e 41 máquinas traballaron para retirar os desperdicios. Houbo máis co ano pasado, pero o Concello asegura que a xente se comportou con maior civismo. Non había, como ocasións anteriores, contedores tirados no areal.